Ola a todos, desta volta imos falar do tema de sudowares, vale? Se vos iniciades unha sesión con un usuario, pois, por exemplo, o que teño por defecto, usuario alumnos ou usuario de instalación, imaginade que eu quero executar, pois, esta sentencia, non? apt, vou instalar o gparted. Dime, oes, non tes permisos, vale? Si bloqueo, tal, bueno, non hai permiso, vale? Sabedes que hai unha sentencia, unha palabra reservada que se digo sudo apt install, o que estou facendo é promocionar esta sentencia, vale? Promocionala para executala con permisos de administrador. Se eu poño a miña contrasinal, o que me di é, mira, alumno non está na fila de sudoers, vale? Isto me quere dicir que eu non pertenzo a ese grupo selecto de sudoers, de usuarios sudoers, que poden acceder a este tipo de operativa, vale? Isto é, o xeito de solucionar isto, bueno, hai varios xeitos, non? O que coñezo eu, o que adoito a utilizar eu é o seguinte. O primeiro que fago é, bueno, pechar a sesión non, perdón. O primeiro que fago é iniciar sesión como root, vale? Por que? Porque quero executar un comando que se chama visudo. Visudo o que me permite acceder ao ficheiro de sudoers, vale? Para poder modificalo. Utiliza o editor por defecto e, bueno, incluso ten o visudo, porque o poder facer tamén dun xeito directo, executando vos un editor e modificando a man, pero isto ten incluso control de sintaxe. Entonces, bueno, eu adoito facelo así e poñedes o usuario que queredes, vale? Despois fixadevos que root ten os seguintes parámetros que eu simplemente o que estou facendo é bueno, copialos, non? Que significa un pouco? Bueno, son 4 all. O primeiro all o que indica é que, bueno, esta regra que estou metendo se aplicará a calquera host, vale? A segunda ten que ver cos usuarios, vale? Que, bueno, que poderá utilizar comandos de calquera usuario e de calquera grupo. E, por último, o último all indica que as regras se aplicarán a todos os comandos, vale? Unha vez gardo este arquivo, podo sair, en minúsculas, podo sair da sesión de root, podo sair da sesión de alumno. Por qué? Pois por se acaso ten que coller nova configuración, non me costa nada, vale? E agora volvo a executar a sentencia que ten permisos de necesita permisos de administrador. Fixadevos, a partir deste momento xa estou no ficheiro de sudoers e xa podería incluso instalar ou executar sentencias de administrador ou executar este tipo de, pues, por exemplo, unha instalación, non? Por exemplo, podería executar o gparted, vale? Que pasa? Que me di orde non encontrada porque, efectivamente, preciso ser administrador para lanzar esta ferramenta de administrador, vale? Existe documentación na que tamén como vedes, en principio xa estaría, xa podería traballar, promocionar, utilizar o sudo pois, con este usuario, pero bueno, hai documentación que recomenda reforzar este engadido co comando usermod, vale? De feito, vou facelo xa, non me vou iniciar nin como root. De momento, quero usermod. Quero ensinarvos o comando usermod. Vou utilizar dous parámetros. O append, porque quero engadir o meu usuario ao grupo de sudoers, vale? O grupo, non o ficheiro. E, por eso utilizo append. E despois, como medía a documentación, use only with the G mayúscula e uppercase option, vale? O que quero é engadir os grupos do meu usuario, porque o meu usuario ten uns grupos predefinidos que non lle quero modificar, nin quero eliminar, vale? Entón, coa opción G mayúscula, o que fago é engadirlle un grupo novo, que será o grupo de sudoers. Se utilizar a G minúscula, ollo, a diferencia, porque G minúscula estou modificando o grupo principal, vale? Entón, o que quero facer é sudo usermod, a ver se me deixa facelo dende aquí, menos A e G, o grupo de sudo, e co usuario alumno, vale? E, en principio, xa tería reforzada esta operativa que fixemos para engadir un usuario ao grupo de sudoers, vale? Veña, un saúdo.